A Deputación e o Concello de Castroverde investirán preto de 600.000 euros para mellorar a mobilidade e os servizos públicos en preto dunha vintena de parroquias do municipio. O presidente e o alcalde veñen de asinar un convenio polo que a institución provincial achega 300.000 euros e a entidade local o resto do investimento. José Tomé subliñou que este apoio económico demostra que a Deputación é unha administración útil para mellorar e ampliar servizos públicos nos concellos, especialmente os do rural con menos recursos económicos. Pola súa banda, Xosé María Arias dixo que grazas a esta colaboración poderán acometerse actuacións necesarias que responden ás demandas da veciñanza. O acordo contempla 6 intervencións principais: a rexeneración do firme asfáltico en 14 accesos a estradas municipais, cun investimento de 237.000 euros, que beneficiarán a núcleos situados en parroquias como Bolaño, Vilabade, Riomol ou Montecubeiro, entre outras. Destinarase 170.000 euros a melloras na pavimentación das zonas de Espasande, Couso, O Latadal, Outeiro, Sampaio e Moreira. As obras incluirán traballos de drenaxe e canalización de augas pluviais para optimizar a seguridade viaria e evitar posibles inundacións. Preto de 50.000 euros irán ao acondicionamento do vial que conecta Furís de Arriba co Latadal, e a mesma cantidade investirase na mellora do acceso a Miranda, ca ampliación do Gálibo, a renovación do firme e a posta en valor dunha zona próxima a unha fonte protexida. Contémplase igualmente a mellora do camiño agrícola da Baliña, en Montecubeiro, que dá acceso a numerosas parcelas agrícolas e forestais. E, por último, levarase a cabo a prolongación da rede de abastecemento municipal ata o núcleo de Covelas, garantindo así o suministro de auga potable á veciñanza.